Flechas del amor. Son las flechas. ¿Qué tal, señor? Hola, guapo. Mirando, veo. Las flechas, César, fletit. Fuchusti. Arriba, armas, ahora mismo. Saca todo lo que leves ahí en los bolsillos, botón de arriba de mesa, ahora mismo. Que te cosa a ti. Dixardo, home, que fai, ahora, que fai? Deixa, chaval, home, espera que... Volvo agora. Vesta, me volveuse. Volvo agora, no. Ve usted que fai, home, pero vamos a ver. Que pasa? Arriba, armas, ahora mismo. Que fai, home, que fai? Arriba, armas, ahora mismo. Quite todo o que leva no peto botio de arriba da mesa, que os picho no bastón e fajo aos peto. Bota todo aí. Bota aí. Vale. Bota aí. Bota aí. Tranquilo. Bota aí, saca todo aí. Non teño máis nada, pero... Pois non está o que busco eu. Pero que quero usted? Pero carallo, como se cuida o médico? A guardiente é chourizo da casa, usted. Usted é iso de praticar co exemplos que hace o día da primeira comunión, non? Non. Carallo, pois lisardo a dieta. Non. Non é guardiente, home. Ai, non é? Non, este... Pa a gorxa, que me dí a gorxa é unha infusión de mel con limón. Ah, é unha confusión. Sí, de mel con limón. E o chourizo é dietético, non? Bueno, o chourizo é o que é o chourizo. Veña, xa está, pero... Non, usted ten bo... Pero vamos a ver, usted, que lle pasa? Que me vai pasar? Que pasou, de mal pajador a ladrón? Ou digo, vamos, é que... É unha historia moi larga. E ademais... Podeme explicar unha cousa. Que pasou? Que fai usted co eso na cabeza? Xente, está mal, pero xa me guapo, non ven a cara. Mal está usted. Podeme explicar que fai coiso na cabeza ou atas cousas e a cabeza grande e limpiaba o canario. Se cada son lentillas de reis, es que están de moda esta lentilla. Non me tire do aire que xa veñeu quente da casa, Vale, tranquilo. Isto é unha xaula anti-tabaco que comprei na feira. Eh? 3 €. O mellor que hai para deixar de fumar. O que? Isto é poñela e deixar de fumar ao momento. Mire, quero fumar? A ver... Da feira. 3 €. Sí, señor. Método efectivo. Sí, señor. Método efectivo. Pero quizás que sexa un pouquinho radical, non? Radical. Como se nota que usted é un señoritingo de cidadame. Bueno, xa está. Radical. Radical é ali o meu veciño. Que ten un remedio para verrugas. Está todo cheo de verrugas. É que? Ten un remedio. Arrancas coa escopeta de baliza a balinar. Eso sí que é radical, que lle parece? Como parece unha barbaridade, me vai arrancar o balinazo, home. Pois arrancas. Manolo, é criminal. Dame que desconfiar que usted me fixera a casa a mín e deixar de fumar así. Isto non seria cousa generosa que se calle me roubo, vía e botar a bronca, rifolle, colle un medel... Cuidadinho, que eu deixei de fumar, pero deixei eu por moto propia. Por? Por moto propia. A ver, home, quererá dicir este mutuo propio, por iniciativa propia que... Quero dicir o que dixen. Deixei por moto propia e punto. Vale. E vou dicir unha cousa. Entrou seguro. E botarlle gasolina ao Vespino, non me chexa a paja pa tabaco. Pero, meu Dios, non sei, grávame logo. E logo, usted canto viña fumando o día, a ver. Un petillo. Un de cada vez, digo. O eu que na boca collo máis dun, eu non coro metín todos xuntos, fumaba dun en un, carallo. Tambén xa só non faltaría que fumo un cartón inteiro, me. E ademais, usted non ve que fumar mata, que iso xa pon no paquete, xa pon ali fumar mata. Xa parrachá. Pero eu non compro deses, eu compro dos outros, dos que poñen. Fumar perjudica a salud dos que están a tu alrededor. Espera que son parvo. Bueno, carallo. Xa do xin. Fumar mata. Bueno, millón non lle digo o que penso, que igual acabamos mal. Pero bueno, alegro-me que tomara a decisión de deixar de fumar, porque isto por usted, a súa salud repercute e pa ben, isto vai moi ben. Ahora estará nervioso, unhos días estará alterado, pero ese é polo mono. Ese é polo mono, pasa. Que mono, home? Mono é usted, carai. Eu non estou alterado polo mono. É o que pasa que morro coa sede. Como? E a chava da xaula ten a generosa. Ela, vamos a ver, é que hai que lle dicir tú. A ver, é que eu estou a perder. Ela abre-me a porta da xaula pa comer e pa beber. E depois péchame pa que non caia na tentación de botar un petillo, entende? Ah, van cámara, amor.
Entonces acabé con el médico. Digo, que ya brancha, usted bebo aquí, que era así. Bebo usted, bebo. Y aquí, generoso, no sé dónde me va. Y además no creo que me abra. No, ¿por qué no le va a abrir? Digo, ¿eh? ¿Abrirá yo? Es que enrabió el hombre. Ah. Rabioso porque viñamos ao lugar a celebrar o San Valentín os dous. Ah. Este xa daba como sumeu e pillou aí nunha llevada e dixo: "Solo far mirarlle pa as pernas ás bailarinas, é un desgraciado". Colleu a chava da xaula, tirou unha pola ventana ao camerino e marchou yo, carallo. Bueno. Agora que? Que fa agora? E usted tamén é tan inocente. Vamos a ver, párese, pero usted pensa que generosa. Vai non deixar a usted aquí solo, cada moza guapas cae aquí. Usted pensa que me deixar solo. Tamén é verdade. Home, non sei ignorante, por dios. A ver, generoso, enfadaríase con usted. Verdad. Estará por aí agochada en calquera esquina, estará por aí escondida, entende? Estará secada en a viña, eso que viña por entre o público. No? Pero estará por aí escondida, me permiro. Escoite, vamos a ver, fai unha cousa, vamos a ver. Oxe o día de San Valentín, sí. E os enamorados. Sí. Mándelle un mensaje cariñoso, unha cousa romántica, bonita, a generosa, a ver se conquista outra vez, e ven ela e axudalle a buscar as chaves, entende? Carallo, non é mala idea, ten razón. Todo, claro. Voulle dicir algo. Pense algo, pero pense algo bonito, algo que chegue ao corazón. Aí, aí, poñese, poñese. Generosa. Moi ben, moi. Flor da miña vida. Estás tan boa que se non estuvera morrendo de seda, había che facer un traxe de saliva. Bacala, que non, pero aí... É dela, carallo, está por aí. Está por aí entre o público. Onde está, generosa? Estará, me... Onde está? Dior, amigo. Onde está? Está ali, generosa, onde está? Eh, oi. Unha bicho, que? Dama a mí que non lle chegou ao corazón. Igual non lle gustou a poesía. Busca algo máis elaborado, máis romántico, máis... Vou a botar outra máis romántica. Máis sentimiento, ai. Generosa. Ai, ben. Que guapa ese, que fermosa. Caso me gustar máis con a taza de viño con jaciosa. Pero... Generosa. Oiga. Generosa. Sardo. Sardo. Págame, por Dios. Que? Onde vai? Tira que me pagar, ou? Pero non me interrumpa, non ve que me estou declarando a miña chuchurriña. Declarando... Usted non ten corazón, home, non ten sensibilidade. Bueno, ninguna. Declaro me va haciendo. Generosa. Pero paga, eres ti, generosa. Que vou a pastar de rubio, carai. Bueno, vou mirar a ver se topo a generosa e me abre, se non dou tomar unha chiquita. Sí, porque se non o domingo ali en Pazos de Borbén... É verdad. A ver domingo como ven. Domingo en Pazos de Borbén, saludo para Pazos. Aí os teñen. Vémonos. Aí os teñen, Alisardo. De Pregoeiros, sí, señor. De Pregoeiros, a Festa da Cacheira, chamas así, a Festa da Cacheira en Pazos de Borbén. O doutor Bellino e o amigo Lisardo.